Obrigado, Ximena. Passamos à próxima comunicação, que é do Javier Feijó Cortijo, do Master 3. Esta é a primeira comunicação sobre a temática da análise. E depois temos outra mais de Beatriz e terminamos. Bom dia, sou o Javier e vou apresentar o vértice do que vai ser o meu proxecto de final de máster, que de título casi impronunciable, que se realiza de xeito compaxinado con outras dúas compañeras que o realizan de outras dúas provincias galegas. Pois que non son de Ourense. Ourense é a provincia situada no surleste de Galicia, sen acceso ao mar, pero que se atopan unha serie de influencias, sobre todo por parte das grandes vías fluviais, que son o río Sil no norte e o Miño no noroeste da provincia, a zona de montaña situada no leste, e a influencia de Portugal nos concellos da Raia Seca. Compónse dun total de 92 concellos divididos en 12 comarcas, que, pese a non ter unha entidade administrativa, se nos pode dar unha idea de por onde van ir os tiros, debido a que os concellos que se insiren nas mesmas teñen unhas características comuns debido á súa situación xeográfica. Ademais, hai que ter en conta factores como a existencia dunha área metropolitana composta por varios concellos ao redor da capitalidade da provincia, do concello de Ourense, que conta cun gran número de habitantes e ademais con grandes áreas industriais. Tamén a influencia que exercen as grandes vías de comunicación, como a autopista A52 e a A53, que comunica con Santiago, sobre os concellos polos que discorren. Dinámicas que se observan na provincia, as mesmas que en todo o interior galego, incluso no interior portugués. Reducción de poboamento do local, do rural e concentración nos grandes centros comarcais e, sobre todo, na grande cidade que é Ourense, actualmente a terceira máis poboada de Galicia, e onde tamén se concentra o maior peso industrial da mesma. Variabilidade dentro da provincia de Ourense. Pois atopamos un concello eminentemente urbano, como é o concello de Ourense, a capital da provincia, concellos como Verín, grandes núcleos comerciais a nivel zonal e cunha gran influencia por parte de Portugal debido á velocidade que forma con Chaves, concellos puramente agrícolas como é Sandiás e concellos moi empobrecidos, moi embellecidos, como pode ser Parada do Sil, situada no val do río, deste mesmo río. Bibliografía que consultamos baseas en dous textos, un redactado por parte da Xunta de Galicia que fai referencia ás dinámicas demográficas do país e que establece unha división dos concellos en 5 tipoloxías, pero que fai dun xeito un pouco trapalleiro, non moi exacto. Un segundo texto, redactado por varios profesores da Universidade de Santiago de Compostela, divide os concellos, clasifica os concellos en función do seu índice de ruralidade, atendendo a valores absolutos de diferentes variables estadísticas. Cal é o objetivo, polo tanto, do proxecto? A parte da realización da caracterización destes concellos, unha caracterización feita porque si, tampouco sirve de nada. Entonces, dentro dun contexto de axudas ao desenvolvemento rural, aplicar as iniciativas en función das características de cada concello permitirá fomentar un crecemento dos concellos de xeito equitativo. O procedimento que se plantexa, por desgracia ainda nos atopamos no primeiro punto, é a selección de variables que definen as características que definan de xeito axeitada as características de cada concello, a estandarización das variables segundo unha regresión lineal, establecendo a maior observación cun valor 1 e a menor cun valor 0, e a continuación a elección da ponderación destas variables, xa que non é o mesmo número de habitantes que o número de batidoras, o establecemento de 2 ou 3 grandes grupos segundo como se vai a analizar estas, bueno, eu teño que ir a capela, de 2 grandes grupos, e a continuación un método de combinación destas variables para establecer un valor para cada un destes grupos. Estes valores estableceránse nunha gráfica bidimensional ou incluso tridimensional e realizarase un análisis de proximidade con cada un dos puntos que representan os concellos e seleccionar grupos de puntos que identifiquen unha tipoloxía de concellos, xa que resultará moito máis fácil a caracterización destas tipoloxías que a caracterización de cada un dos 92 concellos. Según tamén a capela que me adiantei.
Bueno, como decíamos, estábamos na selección de variables, ainda que xa se ten moito traballado no tema da metodoloxía e do método de combinación, e plantéxase polo momento dos grandes grupos de variables, un de carácter demográfico e outro de carácter económico. Podendo incluir unha terceira categoría para simplificar nunha escala tridimensional, xa que falar de 4 dimensións é un pouco xa avanzado, no que poderíamos incluir variables de tipo físico, incluso en canto a servicios que ofrecen os concellos. E hasta aquí o que teño feito do traballo, pouco é, pero o que veño é a recibir críticas e comentarios. Moitísimas gracias por